conflito lingüístico, do bilingüismo e da diglosia. Que entendemos como conflito lingüístico? Imos ver. Do que se trata é de que o máis económico nunha sociedade é que esta sociedade se exprese nunha única lingua. Tradicionalmente é así, pero hai diferentes factores polo que diferentes linguas poden ir entrando en diferentes sociedades. Por exemplo, vimos o caso de como os celtas falaban as súas linguas prerromanas e coa expansión do Imperio Romano chegaron ao noroeste da Península Ibérica, a Galaequia e, ao longo de diferentes séculos, dende o século I antes da nosa era até o século V-VI, o latín foi penetrando na sociedade desa provincia romana, da Galaequia, até sustituir as linguas prerromanas, as linguas dos celtas, e facelas desaparecer por completo. Entón, poderíamos dicir incluso que a situación de que existan dúas linguas nunha mesma comunidade é, entre aspas, antinatural, é dicir, as sociedades tenden a comunicarse con unha única lingua. Isto de que sexa antinatural ou que sexa menos económico non o debemos tomar como un valor moral, senón como o feito de que o máis económico, o máis útil é que unha sociedade se comunique nunha mesma lingua. E isto non quere decir tampouco que non sexa habitual. As situacións de diglosia, as situacións incluso dun certo bilingüismo social existen na grande maioría dos estados do mundo. E entón afectan a grande maioría das sociedades no mundo. Por que falamos de conflito lingüístico? Falamos de conflito lingüístico porque cando unha lingua foránea chega a un determinado territorio, a unha determinada sociedade na que se fala outra lingua, esa lingua nova, que chega moitas veces pola presión de povos colonizadores, pola presión que poderíamos chamar tamén colonizadora de influencia económica duns países sobre outros, cando isto acontece, o habitual é que a lingua que chega de fora chegue asociada a un pobo que exerce unha determinada dominancia, ben política, ben social, ben religiosa, ben económica, sobre a sociedade sobre a que está a actuar. É dicir, isto aconteceu coas linguas amerindias, coa chegada dos colonizadores europeos. Hoxe en día conservamos moi pouquiño da diversidade lingüística do continente americano e nel falanse fundamentalmente francés no Canadá, ou mellor dito, en parte do Canadá, inglés nos Estados Unidos e portugués e castellano na América Central e do Sur. Entón, como vedes, a chegada de povos colonizadores a determinadas sociedades habitualmente xera a imposición da lingua do colonizador e a desaparición da variedade lingüística orixinaria. E como se produce isto? Pois isto prodúcese porque a que coñecemos como lingua A, a priorizada na administración, transforma en lingua B ou lingua minorizada a lingua primixenia desa sociedade sobre a que se está actuando. Entón, esa lingua orixinal vai perdendo funcións, moitas das funcións que vimos antes que definimos como funcións sociais e pode chegar incluso a desaparecer. Que será entón o bilingüismo? Pois moi simple. O bilingüismo é un feito individual. Habitualmente estamos vendo hoxe en día como se nos di que podemos vivir en sociedades plurilingües, que podemos vivir en sociedades bilingües. Pero o bilingüismo, como tal, como a súa propia definición, é habitualmente un termo individual. Por qué? Eu son falante de galego. Podo aprender inglés, ou ben porque me exixe o meu traballo, os meus negocios, a miña vontade de viaxar ao estranxeiro. Pero o feito de que eu, falante de galego, aprenda inglés, non xera ningún tipo de conflito coa miña lingua materna. Por qué? Porque terei moi claro que eu son falante de galego no meu día a día e falarei inglés para determinados usos laborais a nivel internacional, para determinados usos académicos a nivel internacional ou para as miñas viaxes ao estranxeiro. Pero o feito de que eu, falante de galego, sexa bilingüe,
non xera ningún tipo de tensión dentro da miña propia sociedade. Hoxe en día, comézase a estender o termo de sociedades bilingües, pero, como digo, o bilingüismo caracterízase porque non xera ningún tipo de conflito social. Como veremos, a existencia de dúas linguas nunha mesma sociedade habitualmente si xera conflitos. E que é precisamente a diglosia? A diglosia é a materialización dese conflito. A diglosia defínese porque cando chega unha determinada lingua estranxeira a un territorio, esta, como dixemos, no conflito lingüístico, vai subtraendo, vai retirando algunhas das funcións sociais da lingua orixinal. Vimos que as funcións da lingua eran a individual, a familiar, a cotiá, a laboral, a institucional, a cultural e a internacional, que esa sí xa era para relacionamento externo. Entón, que acontece habitualmente nas situacións de diglosia? A diglosia é un fenómeno colectivo, a diferencia do bilingüismo, non é individual, e nela, na situación de diglosia, o emprego das linguas está condicionado socialmente, é dicir, eu, falante de galego, decido falar inglés para visitar os Estados Unidos, pero eu, falante de galego, nunha situación de diglosia, é posible que non poida decidir en todos e cada un dos momentos a lingua que vou empregar, neste caso, a lingua orixinaria da miña sociedade, cando a vou empregar. É dicir, se lembrades as funcións sociais, veredes que falamos do individuo o internacional, e se facemos o camiño no sentido contrario, veremos con moitísima claridade como nas situacións de diglosia as linguas importadas van retirando funcións ás linguas orixinais dos territorios. Así, no ámbito cultural, que entendíamos que non só era o lúdico, sino tamén o científico, a lingua de prestixio, potenciada por unha sociedade externa, con máis recursos habitualmente, por eso se producen ese tipo de procesos, vai ocupando os espazos da lingua orixinal, é dicir, asumindo o espazo da literatura, pero tamén asumindo o espazo académico, o espazo da escola, o espazo da investigación, da ciencia. Despois, tamén se produce unha ocupación da función institucional. Por qué? Porque na administración, nos traballos de determinada relevancia de coordinación social, se introducirá tamén a lingua que chega de fora. Isto foi o que aconteceu na Galiza medieval. Lembrade que dicíamos que na Galiza medieval o galego portugués ocupaba todas as funcións sociais algo internacional. Cando se produce unha tentativa de centralización do Estado ao redor do Reino de Castela, ou mellor dito, de creación dun reino superior que daría lugar a un Estado en torno ao Reino de Castela a partir dos reis católicos e incentivado despois pola chegada da dinastía borbónica, cando no século XV acontece isto, que fan os reis que tiveran problemas cos nobres galegos a nivel dinástico? Retiralos ou levalos para a corte e introducir nobres casteláns no seu lugar. Que consiguen por esta vía? Que a función institucional da lingua pase a ocupala o castelán, que é a clase que é a lingua que fala a clase nobiliaria que detenta o poder. Exactamente o mesmo vai acontecendo se seguimos escala abaixo. Posteriormente, neste tipo de situacións, é moi habitual que a lingua orixinal deixe de ser a lingua do traballo, de cumprir a función laboral. Posteriormente, redúcese en moitos ámbitos, especialmente nos urbanos, nos que poderíamos chamar máis modernos, máis avanzados, máis facilmente asimilables pola lingua estranxeira, a lingua propia vai desaparecendo, como digo, tamén do ámbito do cotiá e ficando relegada ao ámbito do familiar. É dicir, só se fala esa lingua orixinal na situación de conflicto no ámbito familiar. Unha vez a lingua que chega de fora ocupa todos os outros espazos e a lingua orixinal queda reducida ao ámbito familiar, como comprenderedes,
esta estará moito máis preto da súa sustitución. Por qué? Porque pasa a ser identificada como unha ferramenta que só vale para a comunicación en familia, pero que non é útil para todas as actividades productivas que se producen fora da familia. Por esta vía, extinguíronse as linguas da América do Sur, extinguíronse boa parte tamén das linguas da América do Norte, do que coñecemos como indios americanos, e moitas outras ao redor do planeta. Entón, espero que con isto teñades comprendido o que é o conflito lingüístico, o que é o bilingüismo como feito individual, o que é a diglosia como conflito social e, particularmente, que o asociemos ao que anteriormente falamos das funcións sociais da lingua, porque para saber se unha lingua está ou non minorizada, só temos que ver que cantidade de funcións sociais das que son atribuídas ás linguas pode ocupar. Se unha lingua desaparece do ámbito institucional, desaparece do ámbito científico, desaparece do ámbito laboral, se vai desaparecendo destes ámbitos, falaremos entón dunha lingua minorizada, é dicir, que é tida en menos dentro da súa propia sociedade, na que xa non cumpre todas as funcións e estará máis preto da desaparición por un proceso de sustitución. A que chamaremos entón normalización ou dinamización lingüística? Pois a vontade dunha sociedade de ir restituindo a unha lingua que se viu en situación minorizada os usos comúns e normais que teñen as linguas en todas as sociedades. E por aquí quedamos con este tema.